que supón para Alcer o apoio e organización a esta Copa Galicia? A verdade é que, mirade, a convocatoria está sendo increíble, está agora mesmo comezando a entrar xente, hoxe o lema é doar órganos e salvar vidas, a nosa patoloxía, digo a nosa porque eu son enfermo renal, levo trasplantado 16 anos e grazas a alguén que tomou unha decisión nun momento complicado, eu podo manter o meu proxecto de vida e a miña vida. Entón, que supón para Alcer? Para Alcer, sen dúbida, supón que esa parte da enfermidade que ten que ver ca solidaridade que se faga material cun evento como este, porque no noso caso en concreto non dependemos única e exclusivamente da pericia médica, sino que dependemos da solidaridade social, dependemos de que as persoas tomemos decisións en vida e nos fagamos doantes de órganos. E que mensaxe queres aproveitar para mandar para que este apoio non quede únicamente en días como este? Pois mirade, sen dúbida que esta mensaxe chegue un pouquiño máis alá dos espacios sanitarios, porque habitualmente facerse doante de órganos parece que fora unha cousa dos centros de saúde, e isto é unha conversa que ten que estar na barra dos bares, ten que estar nos espazos lúdicos, sen dúbida ten que estar nos espacios deportivos onde compartimos valores de solidariedade, polo cal o que queremos lanzar hoxe é que tomemos decisións tamén autónomas e tomemos decisións antes de momentos complicados, que as podemos tomar pois cando a nosa situación emocional pois este máis normalizada, como pode ser agora. Por que non aproveitar un bo momento como este, que é o de celebrar un partido, celebrar un derbi galego, como é a Copa Galicia, para sensibilizar e para facer unha labor solidaria, non? Sen dúbida é a mensaxe que queremos lanzar hoxe.